Miguel abre-nos as portas do seu novo proxecto. En plena crise post-Covid acaba de poñer en marcha un albergue en pleno centro de Pontevedra. Ele e a súa familia tiñan previsto abrilo para a Semana Santa, pero non contaron cun hóspede inesperado, o coronavirus. Nós tiñamos pensado xa incorporando, digamos, o mercado vacacional e o mercado do peregrino, pois xa na Semana Santa. Xa como as obras transcurriron un poquinho máis lentas do que en principio preveíamos, bueno, xa non nos deu tempo a abrir e logo pois xa quedou todo pechado co tema do Covid-19. O seu albergue ten unha capacidade máxima para 20 persoas, con todo a Covid-19 fai que polo momento teña que estar o 75%. Temos a limitación do 75%, si todo sigue así estable. Que pasa? A Xunta recomenda que si ven un grupo sí podería ocupar, digamos que as 20 plazas. Non é recomendable, pero sí que un grupo cerrado podería ocupar toda a disponibilidade. Ademais, o coronavirus obrigouno a reforzar as medidas de higiene, xa de por sí moi estritas nun local destas características. O que é o tema da higiene e limpieza é fundamental. Bueno, xa contamos que antes xa o fora, porque digamos que todo o que sea limpeza, o que sea sostenibilidade, como temos nós, é fundamental, máis agora cos tempos que corren. Con todo, en malia ter que pospoñer a súa reapertura, Miguel amósase optimista de cara a esta tempada de verán. Neste arranque da campaña, unha vez reaberta a Catedral de Santiago, agarda un bo volume de hóspedes, aínda que menos do agardado nun contexto normal. Este período inicial, pois contamos de que vai a ir moi pouquinho a pouco. Co transcurrir do mes de xullo, agosto, setembro, si a nova normalidade, como lle chamamos agora, pois sigue máis ou menos nestes plazos que estamos, pois penso que máis ou menos pois arrancaremos de xeito máis ou menos normal. Polo de agora, neste novo establecemento situado na Rúa do Orgullón, durmiron xa peregrinos procedentes de Portugal, de Alemaña e tamén de Madrid e Tomelloso.